Marchou o alcalde. Seguro? Segurillo. E logo ti, quen ves en el? Son Ismael Fandiño. Quen dixo que? Outro curan prácticas. Agora todo é botellón e porros. Sí, sí, sí. Ai, non, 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 Josito. Ai, non, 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 dixo novo, meitiña. O que diga o corvo vello vai a misa. Non. Ai, non. Que manda aquí? Vostede. Un gaiteiro. Un gaiteiro. Isto é unha conspiración. Delito penado por a lei. Outra vaca no millo. Outros mellores que a ti fixeron o antes. E sabes onde están? Por iso mandastes a Cuba. Para levarlle a palabra de Deus a ese pobo de ateos e comunistas. E de mulatas. Sindo. Sobrevivir a tres papas, a cinco bispos e ao pai de Delmiro. E penso sobrevivir a él. A las miñas vacas. Arreando. Non todo o mundo é quen de entender os dogmas da nosa fe. E non podo culpalos. Eu mesmo, aínda sendo sacerdote e dedicando a Deus a miña vida, necesito un esforzo extra cando se trata de explicalos. Supoño que a vida, como a fe, ten cousas que escapan a nosa comprensión. Misterios que precisarían unha vida enteira para seren resoltos. María dixo yo a Anxo Gabriel. Como será isto, xa que non coñezo o varón? O anxo respondeulle: O Espírito Santo virá sobre ti e o poder do Altísimo cubrirate coa súa sombra. Por iso, o que ha de... Sí? Elsa, que significa cubrirate coa súa sombra? Quere dicir que o Espírito Santo é o pai de Xesús. Pero se son pai, fillo e Espírito Santo, o pai de Xesús ten que ser o pai. Así é. Pero aí di que foi o Espírito Santo que a cubriu. A semana pasada meu pai levou unha vaca que a cubrisen. Isto igual, non? Non, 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 non é igual. Non é igual. É como se fose un ventre de alugar. Como? Como pai non pode, xa sabe. Non pode... Pois manda o Espírito Santo para que deixe embarazada a virxe. Como non vai poder? O pai é Deus, noso Señor Todopoderoso. Todopoderoso, pade o todo. Non deixar embarazada a virxe. Por que non fixo unha fecundación in vitro? Como a de Maite. Ai. A nosa señora non se pode comparar con ningunha muller, e menos con Maite, eh? Entón Xesús non foi un neno probeta? Non. E como quedou preñada? Pola graza do Espírito Santo. E acabou o conto. Pero o Espírito Santo non é unha pomba? Non, é un que vai por aí deixando preñadas as mulleres, como miñato. Bueno, entón o pai do fillo non é o pai. O pai é o Espírito Santo, non? Non, quero dicir, sí. Non, a ver, a ver, a ver. Pai, fillo e Espírito Santo, que son a mesma persoa. Entendido? Non. Xa, un momentiño, sí. Mira ti para os nenos. Dicir que o Espírito Santo é como a miñato. Hai que ser malos. E acusan ao noso señor de andar coas pistolas descargadas. Sinto.
Blasfemias non, eh? Che, coidadiño, eh? É o que din os nenos, eh? E tamén que Xesús foi concibido in vitro. In vitro. Como o de Maite? Ti tamén, Xindo. O de Maite non. O de Maite sabemos todos quen é o pai. Todos, todos non. Que le di que foi inseminación artificial. De artificial nada. O de Maite fixo yo bombo miñato. O que di ela é todo conto. E como saberán os nenos o de in vitro? Esos son che cousas de Iria que lle enche a cabeza de porcalladas. Ti tens que deixar ben clariño na catequese quen é o Espírito Santo, eh? Pero é que non me sai, Lidia. Pois miro nos libros, tan difícil non pode ser. O Espírito Santo é como se fose o pai do fillo. Pero non pode ser o pai porque o pai é o pai. Pero claro, os tres son a mesma persoa. Pois xa que non é difícil, podías yo lo explicar, tío. Sindo, quen che pediu a túa opinión? Ademais, a catequista é ela. Sí, pero non ando por aí dicindo que o do Espírito Santo sexa fácil, eh? Eu tampouco dixen. Dixeches, dixeches. Sindo! Mira, Elsiña, se tan difícil é, por que non lle vas preguntar a don Horacio? Apúntame, Lidia. Ai, vai, Doraemon. Eu tamén saio, vou á exposición esa que van inaugurar agora. Pero, muller, é un momentiño de nada. Ei, olá, Doli. E grazas ao programa de talleres do Concello, esta exposición é posible. Unha exposición solidaria porque este é un concello que aínda cree no reparto da riqueza. Por iso quero que saibades que todo canto se recade aquí irá destinado a atender as familias máis desfavorecidas da vida. Pero todo isto grazas a quen? Pois grazas ao padre Casares, que foi quen tivo a idea? E a parroquia, que foi quen doou os mobles? E a Maite, que foi quen doou o curso? Mira que guapa está. Bo... Vale, sí, tamén. Pero tamén grazas ao vosso alcalde, que ten unha conciencia solidaria. Sí, e ten unha cara... Que vos guste a exposición. Hala, hasta logo. Miñato, ven un momentiño. E onde me levas tú? Non mo digas que me gustan as sorpresas. Ves isto? Non, pero se me gustaría. Que tiña que estar amañado hai xa unha semana. Santi, que pasa con isto? Non che dixen que amañases? Non, dixeches que deixábamos po introidas e pedíamos máis cartos. Oh, miñato! Que non lle irás facer caso, non? Que tío, es que este te do aumento. Ainda me debe o mes pasado. A ver, a ver. Que ti non é o único electricista que hai, eh? Tamén está Manolito, de Buña. Muller, tampouco hai que poñerse así, non? E ti, xa estás tardando cas ferramentas. Cando me pague lo que me debes. Primeiro falo o traballo e logo cobras. Con aumento. E horas extra. Sí, home, sí, e con seguro tamén. Veña, vai polas ferramentas, que hai que escoitar cada cousa, carallo. Que? Gusta vos, eh? Che, non está mal. Xa os teño visto mellores, mulleres. Hola, Amelia. Está don Horacio? Non, Elsiña. Don Horacio anda na de Miñato. Pero se che podo axudar eu? Depende. Ti que sabes do Espírito Santo? Pechade esa porta, que fai corrente. Ti que queres? Quería de consultar a don Horacio unhas dúbidas sobre a catequese. Ai, fixémola boa. Oh, e non che dixo nada. A que me ia dicir? Xa entendí, xa. Como son bello, non ando en moto e non son moderno, xa non che sirvo, claro. Case mellor volvo máis tarde. Que queres dicir? Que non sei o que dicir. Ai, non deus me libre, don Crisanto. Que non son tan bocura como Horacio. Pensas iso? Non, que vou pensar? Eu non penso nada. Veña, pasa. Pasa diante. Senta aí. A ver,
¿Cales son esas dúbidas? Non sería mellor agardar a don Horacio? Teño as lentellas no lume. É sobre o Espírito Santo. Os nenos to leen, mas non sei que lles dicir. Ti dilles que o Espírito Santo é a terceira persoa da Santísima Trindade. Xa lle lo dixen, pero non o entenden. E din unhas cousas terribles, don Crisanto. Cala un pouco, cala un pouco. Ti tesles que dicir que... que... A ver, como era? Ah, sí, que o que é o fillo non é o pai. O que é o pai non é o fillo. Nin o Espírito Santo, que é o pai, é o fillo. Así de sinxelo. Explícallelo así. Perdoe, don Crisanto, pero iso non lle lo podo dicir porque non o entendo nin eu. E como queres que te explíquelo? Non sei. Para que serve? Como que para que serve? Pero ti pensas que o Espírito Santo é un microondas. A mí non me berre que eu non lle teña culpa de que os nenos sexan como son. A culpa ten Horacio. Pois logo é mellor que fale con él. Alto aí. Para. A ver, pues. Toma. Leva isto. Non será moi grande. Leva razón, sí. Aquí tes o Catecismo do Padre Astete. Coido, que foi o meu primeiro libro. Don Crisanto, non lle pode deixar ler algo máis moderno? O Espírito Santo non é nada moderno. O Espírito Santo é o Espírito Santo de toda a vida, punto. Ademais, ti seguro que ainda queres falar con don Horacio, non? Non, non. Eu xa vou marchando. E grazas polo libro. Alá. Adeus, Elsiña. Adeus. Eu teño que atender as lentellas. Lentellas, lentellas. En que lentellas foron os santos dos croques? A vida de traballo, de esforzos, de dedicación desinteresada. E para qué? Para que os corvos leven o mérito. Pero que hai que facer para que respeten a un? Aparte de xogar o tute todas as tardes. Ti non tens outra cosa que facer que estar aquí tocando carallo? Non. Se ves por cartos, esquecio. Pero ti dixeches que se recadase da exposición era para os necesitados, non? Sí, claro. Porque este concello non esquece o seu compromiso con sí, todos. Sí, pero o que ti queiras. Onde hai que apuntarse? Santi, ti non estás necesitado, eh? Estou, claro que estou. Non estás necesitado. Miñato non che paga. Cando lle cadra. O cura pagarache algo polas misas. Algo. Pero co de ter que pagar o cruceiro ando sempre son un can. Tendo traballo non hai máis axuda. Traballos teño dous. O que non teño son cartos. A min non me chores, eh? Serviría de algo? Non. É unha moto clásica. Unha mestura entre Harley Davidson e as clásicas japonesas. Ah, como chegou a estos máis? Non será roubada? Vostede pensa que eu son capaz de roubar? Por que me toma? Non me conteste. ¿Está preparado? Ay, de verdad, acaba de una vez. ¿Qué? Impresiona, ¿eh? Una moto clásica. Miña, don tío, esto lo que che pasa, esto es una ferralla. Fíxese no diseño, nas formas aerodinámicas. E non falamos ainda do máis importante. Miña, tú esqueceo. 2000 euros, casco incluído. Estás de broma, ¿no? Interesa, ye, só é cuestión de prezo. Non a quero nin regalada, e ademais tampouco tería tantos cartos. Pode pedirlles prestados ao seu tío. Perdón? O que lle regalou a outra moto. E iso que terá que ver, home? 1500 e as misas dun ano pola miña boa, que me di? Estás tolo. De acordo, só a misa de cabo d'ano. Miñato, non me sigas e díxame tranquilo, anda. É precioso, eh? E polo que custa, Pois alá, alá, a mercar. Maite! Maite! Que? Xa ben dicho o costureiro. No. 30 euros. Pero puri... 40, e deixe de pedir. ¡Lucia! Que se costura e era para min! Boteulle eu o ollo antes. Ai, xa que ne dixo. Tranquiliñas, E non berredes tanto, que aquí non está de soas. E vos que mirades, Que pasa, que temos monos na cara ou que? 40 euros, hai trato. 50!
É para xa de pedir, eh? Iso xa dixen eu. Pero se eu ainda non pedín nada. Claro, porque ti és das que matan calando. 55 euros é a miña última oferta. 55 é unha tapa de callos no bar. Ah, pero iso non vale. Veña, fora as túas, eh? Queredelo, pois aprendete un poquinho máis de educación, eh? E agora para casa, a relaxarse un poquinho máis, eh? E mañá se cadra falamos. Veña, fora! Oi! Carallo, 55 euros por un costureiro. É unha tapa de callos. A verdade é que é moi bonito. A que sí? Sería un regalo perfecto para Amelia. Por todo se tamén comigo despois de... Ya sabes, o accidente.